Que opinas da chegada de Luisito ao Compostela? Eu sei que Luis ten detractores aquí. Nesta situación, os adestradores, na miña opinión, que son os máis válidos, vale? É moi importante chegar e ter un período de adaptación o máis curto posible, vale? Que coñezan os futbolistas, que sepan o que é adestrar o Compostela. É certo que cando vai ben é fenomenal, pero cando vai mal hai que ter certo grado de experiencia, un pouco que vos dicía que me pasara a mí, non? Eso Luis neste caso vai no ter. Despois a nivel currículum, non sei se hai adestradores que teñan máis partidos que Luis entre primeira ref, segunda B, terceira ref, e menos que vivan en Fontiñas ao lado do campo, que claro, que decir, ao final parece unha decisión lóxica. Creo que está capacitado para sacar o equipo adiante, creo. E se lle sale mal, pois o apedrerán, como nos apedreran a todos, e se lle sae ben, pois fenomenal. Chega unha persona con experiencia, que ten os seus números, que ten as súas cosas, como temos todos os adestradores, pero unha persona que vai chegar ali e os futbolistas vanse cuadrar.